A 16ª edición do Congreso Internacional sobre Procesamento Computacional do Portugués, Propor 2024, desenvolverase do 12 ao 15 de marzo. O persoal investigador responsable do seu desenvolvemento en Santiago de Compostela coincide en salientar a importancia deste feito, xa que coa súa chegada á cidade prodúcese unha volta á orixe, xa que Galiza é o lugar de nacemento da lingua portuguesa, explican. O galego terá así un destacado protagonismo no evento, xa que tamén estará presente con numerosos traballos centrados no procesamento automático da lingua propia. Propor 2024 achegará a Santiago de Compostela unha mostra da comunidade investigadora no eido do procesamento da lingua portuguesa en todo o mundo. A organización deste encontro corre a cargo do Centro Singular de Investigación en Tecnoloxías Intelixentes da USC, o CITIUS, que coordina todos os detalles do seu desenvolvemento a través do equipo de investigación do proxecto NOS. Propor 2024 arrincará oficialmente tras a apertura do vindeiro mércores 13 un acto inaugural no que participará o vicerreitor de profesorado da USC, Ernesto González Seoane, a alcaldesa de Santiago, Goretti San Martín, e o secretario xeral de Política Lingüística da Xunta, Valentín García Gómez. O evento principal contará con 70 comunicacións científicas que incluirán presentacións orais e pósters, ademais de varios eventos asociados, 4 workshops, un deles centrado nunha competición entre sistemas, 2 tutoriais, unha sesión de demostradores, unha xuntanza industrial e 2 mesas redondas. Isto é o que puña, o que escribía a páxina da USC con relación ao evento que tiña lugar en marzo na Cidade de Cultura, este Congreso Propor 2024. Como digo, información da USC, da Universidade de Santiago de Compostela. Ola, ola, moi boas, que tal? Eu son Germán Esteve, do Germano a Portuguesa. Estades aquí no Galiportus, no vosso espazo galaico portugués, partillando experiencias, conversas e moitas cousiñas a norte e sur do Miño, voces galegas, voces portuguesas. Hoxe falamos de eventos transfronteirizos, falamos de tecnoloxía, falamos de I+D e de moitas outras cousas. Falamos do Propor 2024. E facémolo cun dos seus protagonistas, con Xosé Ramón Pixel Campos, enxeñeiro informático pola Universidade da Coruña, doutor en Enxeñería Informática pola Universidade do País Vasco, cunha tese sobre o cálculo automático da distancia entre linguas. Está xa Xosé Ramón escoitándonos. Moi boa, Xosé Ramón. Hola, boas. Un placer saudarte, espero que nos achegues un pouquiño todo este contexto para os que somos así un pouco de letras e nos queda a cuestión tecnolóxica un pouco máis afastada. Contanos que isto da Propor 2024. Pois o Propor 2024 foi un congreso que pola primeira vez deslocouse ate aquí, ate Galiza, porque vai cada 2 anos celebrándose un ano en Portugal e 2 anos despois no Brasil e así sucesivamente. Xa leva 30 congresos. Veu pola primeira vez aquí a Galiza e non porque sexa o berce da lingua, que tamén, sino porque non só Galiza actual foi o berce da lingua, tamén foi Portugal, o Portugal actual, refírome. Entón, aproveitando esta cuestión, basicamente un congreso internacional do que agora é coñecido como inteligencia artificial, pero aplicado ás linguas, neste caso o portugués, no que está incluído a variante galega, que iso é a grande novidade. Quer dizer, non só é para o portugués de Portugal ou o portugués do Brasil, senón tamén para o que nos falamos e no que nos vivemos. E iso sí que é unha cuestión, creo eu, bastante relevante. Agora imos un pouco con todas esas cuestións de inteligencia artificial
de softwares de tecnoloxía e demais, pero como se consigue que efectivamente unha conferencia, unha serie de conferencias, un congreso deste calado que leva celebrándose, se non erro, na información que buscamos desde Lisboa en 1993 ata Fortaleza en 2022, como ti ben dís, que se vai alternando entre Portugal e Brasil, como se consigue traelo a Santiago? Como se consigue que un pouco se abran esas portas tamén galegas, que a importancia que eso supón tamén desde o punto de vista da lusofonía e das diferentes ramas? Claro, bom, pois primeiro porque hai persoas investigadoras neste caso, neste campo, como é o Paulo Gamallo, investigador no Citius, e Marcos García principalmente, eles dous que levan traballando xa bastantes anos dentro do Propor, e conseguiron, pois, finalmente, pois, traer o Congreso aquí, e non só porque era interesante para nós, sino porque desde a investigación, desde os organismos de investigación de Portugal e do Brasil, nunca houve ningún problema, mesmo houve bastantes, desde hai anos, tamén interese en que se realizara aquí. Entón, esa foi, digamos, a razón principal pola que finalmente pudemos contar con todo este congreso aquí na Galiza, en Santiago. O CITIUS, Centro Singular de Investigación en Tecnoloxías Intelixentes, contanos un pouco tamén, para que nos estea escoitando, de que se encarga, cales son un pouquiño aí as temáticas, de que se encarga o CITIUS, en que se traballa principalmente? Sí, a ver, na Universidade de Santiago hai como unha especie de centros singulares que se dedican a investigacións moi específicas. Entón, existe o CITIUS, existe o CICUS, existe o CIMUS, existe tamén outro en física, en matemáticas. Quer dizer, hai diferentes centros, así, digamos, de alto rendimento, por chamarlle así, como estas de esportos de alto rendimento, que se dedican a tarefas moi específicas. Este relaciona moito coa informática en xeral, e hai como pois xente que traballa na inteligencia artificial, xente que traballa no que se chama HPC, ou seja, no tema de computación de altas prestacións, ou seja, os supercomputadores, computadores cuánticos, todo por aí. E nós estamos na parte da inteligencia artificial. Eu concretamente estou de investigador postdoctoral no Proxecto NOS. Entón, se queres contache un pouco que facemos o Proxecto NOS. Sí. A ver, o Proxecto NOS é un proxecto que o que pretende é, para que nos entenda todo o mundo, facer as infraestructuras de inteligencia artificial do galego. Entón, e todo en software libre e recursos libres, para que despois poda ser utilizado por calquer persoa, por calquer asociación, organización, institución ou empresa que quera aplicar os resultados destas investigacións pois nos seus proxectos, nos seus produtos, etc. Entón, que é o que facemos aí? Pois temos dous grandes blocos. Un primeiro relacionado coa voz, quer dizer, todo aquilo que ten a ver con recoñecemento de voz, conversión en texto, en galego, ou o contrario, de texto convertilo en voz, tamén en galego, e eu traballo concretamente máis na parte de texto. E entón ten que haber, sobre todo, coa traducción automática, elaborar sistemas de traducción automática e neuronais, que é o que se está utilizando agora, e despois, por exemplo, estamos traballando agora con sistemas de xeración de texto automática, como agora é moi coñecido como os ChatGPT, pero facer un ChatGPT específico para o galego. Entón, aí, eso é basicamente no que traballamos. En relación a Propor, ten moita importancia porque nós estamos utilizando moitos recursos do portugués, especialmente do portugués de Portugal, porque son sistemas que necesitan moitísimos datos. No caso do galego non necesariamente existen eses dados e estamos aproveitando pois esa vantaxe que temos nós, que non teñen outras linguas, como, por exemplo, o euskera ou o catalán, que non teñen unha lingua falada en outros estados. E nós sí, nós temos unha lingua que se fala en 8 estados no mundo. Xustamente comentabas o da variante galega, é moi interesante como se está traballando, todo o que nos comentas, como
como se consigue un pouquiño bueno, pues traballar esa todo ese software, como se consigue, como se está levando a cabo ese proxecto nós, contanos un pouquiño os últimos avances para que poidamos entender que o galego é unha ferramenta fundamental desde o marco do portugués. Sí. A ver, estes sistemas utilizan, eso, como te comentaba antes, necesitan moitísimos datos. Quer dizer, si ti tes moitas traducións do galego a respecto a outra lingua, por exemplo, a respecto ao castellano, ou respecto ao inglés, ou a respecto ao alemán, ou a respecto ao xaponés, pois son sistemas que a partir de toda a información que está presente nesas traducións aprende a traducir. Estou simplificando moito, pero esa é sempre a mesma idea. O seja, se ten traducións entre linguas, aprende a traducir. Se ten textos nunha lingua, aprende a escrever. Se ten voz e a súa correspondencia a texto, aprende a recoñecer da voz o texto. Entón é todo así. Que acontece? Que no caso do galego, para certos pares de linguas, como no caso do galego e do castellano, pois sí que hai suficientes corpus para ter un traductor, pero non acontece o mesmo se vamos a outros pares de linguas. Entón, eso por un lado, ou seja, a falta de recursos, non? Entón, aí o portugués é fundamental para termos eses sistemas. Porque nós o que facemos é, a partir dos textos do portugués, cambiamos de ortografía, adaptamos así no léxico ou algunha morfoloxía verbal, algunhas formas verbais, e con iso obtemos uns corpus de galego. A parte de que faltan recursos, hai outra cousa tamén interesante que o portugués reforza aquelas estruturas propias do galego que estamos a perder, como é, por exemplo, pois as típicas cousas que aprendemos na escola pero que non utilizamos, pois o infinitivo conxugado, pois as pasivas, e que o portugués, como non ten problemas de sobrevivencia, pois nin ten unha lingua que o está diluindo, como é no noso caso, que o castellano está diluindo o galego, pois recuperamos esas formas a través deses corpus. Entón, de repente, nas traduccións, pois volven a aparecer pois moitas formas pasivas, moitos infinitivos conxugados, moitos futuros de subxuntivo, etc. Entón, digamos que mellora non só é posible gracias ao portugués, sino que aparte mellora a calidade. Eso que estamos detectando nas nosas avaliacións. Un pouco lendo sobre estas cousas todas, coméntase que a nivel de procesamento computacional o portugués ten uns recursos medio baixos, digamos. Isto non sei se en comparativa co castellano e co inglés, é dicir, o propio portugués, o corpo aí do portugués estándar aínda ten moito que desenvolver, xa non falemos do galego, non? Pois no que se refire os recursos medio baixos do portugués é unha cuestión interesante, porque linguas con moitos falantes no mundo están a ver que teñen problemas para a sobrevivencia neses sistemas ou unha excesiva dependencia de sistemas baseados no inglés, onde o inglés é, digamos, a lingua pivote. Entón, están emerxendo proxectos para fomentar pois estes sistemas, modelos de inteligencia artificial, pois aplicado para estas linguas. No caso do castellano existe o PERTE da lingua, donde nunha mínima parte pois están consideradas as outras linguas que non son o castellano, que é o noso caso. E despois, no caso do portugués, pois xa se está traballando para fomentar precisamente solucionar esta distancia entre número de falantes e presenza no mundo da IA. Entón, é verdade que sí, que é importante
por iso que o portugués avance moito na xeración de máis recursos, sobre todo, insisto moito na parte do portugués europeo, o sea, portugués de Portugal, porque é o que máis próximo é da nosa variante, sobre todo a nivel sintáctico, etc. Non tanto a nivel fonético, pero sí a nivel pois máis de sintaxe, sí que moi próximo de nós. Con todo o que nos contas, Xosé Ramón, eu podo entón facer uso da inteligencia artificial para, bueno, pois medrar a nivel laboral ou facer calquera tipo de traballo académico, ou, bueno, podo empregar a inteligencia artificial no meu día a día, e podo utilizar tranquilamente o meu galego gracias ás ferramentas que se están traballando, podo usar ese galego ca confianza de que a inteligencia artificial cada vez me vai ir detectando, bueno, digamos que mellor, podo estar confiado en que todo o traballo que se está facendo que vai ir adiante sin ter que recurrir, como dicimos, ao castelán e ao inglés. Sí, o sea, a idea do proxecto nos é continuar nunha tradición que existiu sempre aquí na Galiza desde hai bastantes anos de facer tecnoloxías lingüísticas en galego. Realmente a proporción de número de habitantes e de desenvolvemento eu creo que é bastante interesante, e o que fai estes sistemas de inteligencia artificial é que traballan sobre todo a partir de moitísimos datos, non? De datos. Entón, con estes sistemas, e por exemplo, nós neste caso, no proxecto nos, todo isto é de código aberto, quer dizer, que a xente pode descargar directamente o que se chaman os modelos, ou seja, traducindo o software de traducción automática, o software de conversión de texto a voz, o software de voz a texto, o software agora de construcción de un chat GPT, que ainda non está, pero estará próximamente. E entón, estes sistemas poden ser accedidos, descargados, mellorados, e alén diso, estamos desenvolvendo demostradores para que a xente poda utilizalos directamente e que poda utilizar o galego para traducir ou outras tarefas. Entón, iso é o que estamos facendo. Digamos, como comentei ao principio, ou seja, as infraestructuras para que o galego poida ter unha presenza neste mundo, na actualidade. Quer dizer, que non haxa unha barreira de utilización. Neste caso, para o día a día, mediante esta tecnoloxía. Para toda aquela xente que nos estea escoitando, Xosé Ramón, é que lle sone un pouco a chinés a cuestión da inteligencia artificial, cales son as principais ameazas e oportunidades, un pouco tamén desde o procesamento computacional, desde o voso ámbito, que está claro que non tendes digamos, a solución de todo, nin a óptica completa, pero un pouco desde a vosa visión, desde a túa visión, que cales son esas ameazas e esas oportunidades. É dicir, podemos estar tranquilos diante do que a inteligencia artificial nos ofrece, ou, por exemplo, o que sei, estou pensando nun traductor que pode dicir, pois, se hai inteligencia artificial que se encarga de traducir todos estes textos, igual a miña faceta de traductor-intérprete igual se queda relegada a un segundo plano. Xa, a ver, é unha boa pregunta. Bon, eu penso que con isto de inteligencia artificial, bueno, primeiro a inteligencia artificial non naceu agora, o sea, xa leva moitísimos anos. O que se pasa é que agora todas as técnicas que se están utilizando son posíveis grazas a que existen moitísimos dados e que os sistemas de computación son máis baratos comparado con antes, como cando eu estudaba na universidade. Entón, pois aí houve unha explosión. Pero despois, nos sistemas estes de IA, pois sobre os perigos que pode haber e tal, supoño que cando naceu o avión, pois ninguén imaginaba que ia bombardear Guernica, non?
Entón, pois, cando se falaban dos perigos da inteligencia do avión, pois igual o perigo era que te podeses esnafrar, non? Co avión, e ninguén estaba pensando nese futuro tan horrible. Entón, na cuestión da inteligencia artificial, eu, como sempre, penso que a tecnoloxía, dependendo para o que se use e quen a use e cual é a finalidade do seu uso, pois valerá para unhas cousas, para outras serán piores, para outras serán mellores, pero por exemplo, o que sí, isto xa é unha visión miña persoal, a min o que máis me preocupa é o que ten a ver coa obtención dos dados por parte das grandes empresas, non? Quer dizer, a nos estánse utilizando moitísimos dados que non estamos colocando un prezo, por decirlo así, e esas empresas están utilizando eses dados de forma gratuita e nos venden, digamos, o produto final e o produto refinado. Isto é como se ven uns ovnis, apañanche as patacas automáticamente e despois vendenche as patatillas, como decimos en Vigo. Non? Entón, iso é realmente un tema que non se está falando demasiado, ou se fala está máis agachado, e eu creo que quizá o tema destes sistemas. E como agora que prohibiron da obtención de Iris, non? A empresa está tamén do de OpenAI. Bueno, eso eu creo que é un dos grandes temas. Despois, na investigación, nas universidades falase de problemas relacionados cos preconceitos que existen nos textos, non? Porque claro, todo corpus de texto ten unhas cuestións ideolóxicas de fondo. Sí, sí. Entón, pois hai preconceitos, ideas que despois se traslada a hora de por exemplo, cando estás razoando con un sistema como un ChatGPT, un Gemini ou outros sistemas, un Mistral, non? Pois claro, todo dato ten preconceitos. Entón, iso é un tema tamén, pero eso sí que se está tratando, non? A parte ética dos datos. Sin embargo, falase menos da obtención dos datos como ética, non? E a mí iso particularmente é o que máis me chama a atención. É todo un mundo o que se abre diante de nós, que a cuestión da inteligencia artificial. Tú estuveches nunha das mesas, presidiches unha mesa do Congreso falando un pouquiño sobre empresas tecnolóxicas con xente de Portugal, con xente de Brasil. Contanos un pouquiño, Xosé Ramón, como foi a vosa mesa, de que se falou un pouquiño, como está a cuestión tecnolóxica alrededor tamén da inteligencia artificial e demais cousas, cal é a onda que nos transmite tamén, que se aprende do lado portugués, do lado brasileiro? Sí, tamén estábamos representados os galegos aí, que iso creo que é importante. Sí. Na mesa estaban galegos, portugueses e brasileiros. Correcto, estaba Senén Barro tamén de Citius, non? Exacto, estaba Senén Barro, estaba Diego Vázquez de Imagine Software, estaba Carlos Amaral da Priveran, estaba Libe Real de Quinto Andar do Brasil, unha empresa inmobiliaria, cientista de dados, e despois estaba un investigador de IBM Research do Brasil, que traballan así en linguas indígenas, no seu caso. Entón, de que se falou ali? Bom, falouse sobre todo destas preguntas que estás planteando ti, ou seja, pero máis en relación ás empresas e o mundo dos centros de investigación. É dicir, como se ve o futuro da IA relacionado coa nosa lingua, con todas as variantes, cos desafíos e oportunidades que ten cada variante, quer dizer, non o mesmo o caso noso que o caso de Portugal ou o caso do Brasil, son realidades diferentes. Entón queríamos ver pois cual por en común e debatir sobre todo pois
as diferentes aproximacións que hai desde cada lugar dese. Despois, interesábanos, sobre todo, non só nesa mesa, sino en xeral, a participación nese congreso, que viñeron xente galega, por exemplo, xente que veu da Universidade da Coruña, que aproveito para dicer que foi a primeira vez que nun congreso, non en workshops, que sí que houbera veces anteriores, pero a primeira vez que se falou en galego nun congreso día do portugués, que iso é algo moi histórico, algo histórico da xente, unha investigadora da Universidade da Coruña, e ali iso, falouse de todos estes temas, de pues, quais son os grandes desafíos, e o que nos interesaba era que a xente vise que teñemos máis relación co mundo de Portugal, co mundo do Brasil, desde aquí, e o contrario, que eles teñen máis relación connosco, e sobre todo que vexan a oportunidade que é relacionarse cos galegos para relacionarse non só con España, sino con Europa, sobre todo pensando no Brasil, que non só é unha entrada para eles Portugal, que obviamente é, sino que tamén toda a fachada atlántica é unha boa aterraxe na Europa por parte do Brasil, neste mundo tamén. Como era... Bueno, comentas da exposición en galego histórica nese congreso do portugués. Ven á cabeza tamén pois algunha achega tamén en galego mesmo na Asamblea da República falando de linguas minorizadas por Quique Costas. É dicir, como é que neste tipo de eventos apareza o galego diante de... Bueno, pois de personalidades importantes do mundo que sexa, do mundo profesional, académico, político, cultural portugués. Como viches que eles recibían ese input? É dicir, sempre miramos nós moito, ollamos nós moito para como vemos nós Portugal, como ve o mundo lusófono, pois estas cuestións. É dicir, o feito de que se escoite galego como con total normalidade, non sei, como viches? Sí. Eu penso que o que acabas de é a pregunta. é realmente a pregunta, non? Quer dizer, nos anos 80 levantamos institucionalmente un muro aí na fronteira, un muro lingüístico na fronteira que non había, popularmente non había. Eu podo dicer que desde Vigo nunca houbo ese muro lingüístico. Quer dizer, nunca se pensou que o que falan os portugueses é outra lingua, pensouse que falaban de outra maneira, pero non outra lingua, e desde os anos 80 aí levantouse un muro, e entón ese muro tivo e ten consecuencias. A primeira consecuencia é que Portugal non ten por que interesarse por nós, porque nos falamos outra lingua oficialmente e institucionalmente, entón non tería por que interesarse por nós. Mas, polo o contrario do que debería acontecer, non acontece iso. Que ser, eu vexo no meu campo que no propor non só é que non estexan a favor de que nos pertenzamos a ese mundo, sino que nos expresemos como nos expresamos. Entón, iso é unha cousa que non acontece, por exemplo, nos congresos de procesamento de linguaxe natural que hai en España, no que nós tamén pertencemos. Nós non podemos falar galego neses congresos. E no congresos de Portugal e do Brasil podemos, que é moi sintomático. A pesar de levantar ese muro, que sí que o levantamos e que aínda non derrubamos, e que ten repercusións. Porque tú imagina o que significaría se nós mañán recoñecésemos que existe unha unidade lingüística galego-portuguesa, non? Que o que nós falamos é unha outra variante da lingua, con tantos dereitos como deberes nese mundo. Pois, obviamente, Portugal estaría moitísimo máis interesado do que está, porque somos, para alén do castellano, somos a única lingua que ten agora mesmo un congreso internacional de
inteligencia artificial. Iso é unha cousa bastante interesante. E sobre todo que no fondo de que estamos falando? Estamos falando de oportunidades de traballo, estamos falando de oportunidades de grandes proxectos, estamos falando de oportunidades de non ficar atrás no desenvolvemento destes sistemas, estamos falando de consorcios, estamos falando de moitas cousas aí boas, non? Entón, respondendo a tua pregunta, pois non houbo ninguna cousa extraña en estarmos aí, como tampouco lle aconteceu a Quique Costas por falar no Parlamento, na Asamblea da República por falar. Nunca, non hai máis, pensamos que sabemos, mira, outro día vi unhas declaracións dun historiador portugués que me pareceron moi interesantes nun podcast que comentaba que os galegos pensamos que sabemos máis de Portugal que outras zonas de España, e concordo bastante. Pensamos que sabemos máis, pero realmente non o teño tan claro, porque despois a resposta deles sempre é moi positiva. Sempre refiro da experiencia, podes preguntar, ti sabes máis que a min disso, o sea, é bastante positiva, sí, en xeral. Sempre poñemos o exemplo deses 5.000 galegos estudando portugués no ensino regrado, tanto escolas de idiomas como institutos de secundaria, contra os 25.000 da Extremadura española. É dicir, bueno, hai moito traballo, claro, moito traballo que facer. E depois, e o que, bueno, iso para acabar, no Brasil tamén, bueno, no Brasil hai un especial cariño pola Galicia, pola nosa forma de falar. Xusta... Sí, dime. Dime, Xosé Ramón, dime. No, que bueno, é que personalmente tamén estou moi contento porque foi a primeira vez que falei con alguén de Timor-Leste de processamento de linguaxe natural. Estamos falando con un investigador que viña do Timor. En perfecto portugués, claro. Claro, sí, pero que tamén unha cousa que ese muro que levantado nos 80 creou a sensación de que non podemos falar con eles na nosa forma de falar, que temos que forzar a forma portuguesa. Iso é o outro erro, porque eles entenden, mesmo é mellor, porque eles entenden que a nosa forma de falar é tan válida como a deles, é diferente, e iso é o que é unha variante dunha lingua. Quer dizer, nós non vamos a Argentina e tentamos falar a Argentina, non entra dentro da nosa idea. Por que? Porque se admite a unidade na diversidade da lingua. Sí, o único problema é que co de Timor-Leste ou co de Mozambique ou co de Angola, ou mesmo co brasileiro, non acontecen eses problemas, mas a paradoxa di que moitas veces con Portugal sí que parece que hai eses preconceitos que despois acaban por facer que surxa o portuñol. Entonces, bueno, contra ese portuñol por sempre hai que intentar evitar e acabar falando a portuguesa, aínda que non deberá ser así, como ti ben comentas. Sí, no, isto, a ver, eu penso que o problema fundamental, bueno, xa estamos entrando en cuestións lingüísticas, sí. Pero bueno, que despois tamén ten a súa repercusión, porque nos proxectos e na negociación de contratos até, non? O sea, non ten tan a ver con iso, senón que nós, cuanto mellor fonética galega temos, cada un da súa zona, mellor conectamos cos portugueses. O sea, é o contrario. Quer dizer, mesmo eles, cando tentamos falar a portuguesa, é máis probable que nos encontren erros. Porque aparte eles están moi machacados nese asunto, en encontrar erros, en non desviarse dun padrón, dun estándar, non? Entón, isto, pero bueno, isto é outro tema. É outro tema. Exactamente. Daría para ver os programas máis. Houve outra... Que, bueno, perdón, no, que por exemplo, só por acabar con este tema,
no caso, por exemplo, dos sistemas de voz, no recoñecemento da voz, claro, é moi casi imposible a utilización de recursos portugueses, porque fonéticamente é moi diferente. Claro. O sea, o campo da voz é digamos, unha cousa aparte. O tema do texto non. Era só iso. Sí, sí. Sí, nada, iba a dicir que para que nos deamos unha idea de que dimensión tivo este congreso, estamos falando de que mesmo nunha segunda mesa redonda participou tamén para falar de inteligencia artificial da lingua galego-portuguesa pois Antonio Branco da Universidade de Lisboa, Ana Paula Laboriño, directora da Organización de Estados Iberoamericanos, Claudio Piñánez de brasileiro, Isabel Gómez, é dicir, estamos incluso falando tamén de aportacións achegas da Universidade de Pompeu Fabra, de Metaí París, Marta Ruiz, un congreso, digamos, dunhas dimensións bastante importantes. Sí, aí, mira, nesa mesa houve unha noticia, quer dizer, foi moi interesante, liderado por Antonio Branco. Por exemplo, houve para min dos interesantes. Ana Paula Laboriño é a ex-directora do Instituto Camões, que, para quen non saiba, é pues, digamos, o paralelo do Instituto Cervantes para o español, o cual foi moi interesante que viñera. E despois houve unha noticia que non sei se pasou desapercibida ali. Para min, a mí me resultou a noticia da mesa, non? Que foi que comentou o Claudio Piñánez, que é un dos directores do IBM Research no Brasil, comentou que nunha visita, debe ser, non sei cando, en febreiro, marzo, non sei cando foi, do presidente do goberno español, Pedro Sánchez, que foi ao Brasil, que insistiu na idea de facer grandes modelos da lingua para simplificar ChatGPTs, grandes modelos da lingua entre o castellano e o portugués pola proximidade das linguas. E isto ten moita relevancia, porque se o castellano quer unirse o portugués pola proximidade das linguas, imagina nós. Xa. Imagina nós aínda con muros en Valença. Sí, sí. A inteligencia artificial neste caso revela a nosa pouca inteligencia. É tremendo, é tremendo. Cales foron entón un pouco as conclusións das conferencias? Si tiveras si que nuns segundiños dicirnos, pois o congreso, supoño que me vas dicir que foi moi positivo, como viches esas sinerxias, esas conclusións? Sí, a ver, estamos falando do tema, bueno, máis lingüístico e non podemos esquecer toda a parte realmente de investigación, porque isto é un congreso de investigación no que se van creando pues eses pequenos avanzos que permiten que os sistemas pues vayan mellorando. Como moitas veces isto non se sabe exactamente para que vale, non? Podemos poñer un símil, por exemplo, imagino un congreso a medicina. Eses pequenos avanzos que igual pasan absolutamente desapercibidos poden provocar que en tempo pois haxa grandes avanzos contra loitas contra doenzas gravísimas, non? Entón, aquí exactamente igual, porque, claro, despois estes sistemas podense aplicar a moitos campos, tamén a saúde, non? Entón, non só son para falar con unha especie de psicólogo ChatGPT, non é só para iso. E, por exemplo, para aplicacións que se poderían facer tipo que sistemas que fagan posible que ti entendas os teus diagnósticos, ou imagina doentes crónicos con historias clínicas enormes, que se podan estar aquí no Sergas, que fagan que desvelen as cuestións máis importantes desas historias clínicas, adaptado para as linguas dos familiares, que moitas veces podes estar perdido, non? Pois nestes congresos
cara aí. Como podemos facer para mellorar a calidade de vida das persoas, non? En diferentes campos. Sí, sí. E niso, pois eu a verdade que creo que foi moi interesante, moi productivo todas as comunicacións, pósters, depois houve demostracións de empresas tamén. Iso tamén é interesante, ou seja, isto non é só avanzos na parte de investigación, sino tamén que as empresas veñen mostrar os seus produtos e sobre todo unha total naturalidade aquí. Foi moi bo. 3 días de congreso, con, como nos comentas, unhas expectativas máis que cumpridas, unhas conclusións moi positivas. Como viches a parte institucional? Esa chega tamén, esa presenza de Goretti San Martín e de Valentín García Gómez por parte do Concello e da Xunta. Pois eu vexo que aos poucos, non a velocidade que a mí me gustaría, mas vamos indo, comezamos a ver a importancia desta relación con Portugal e co Brasil. E sobre todo, neste congreso, e xa desde o campo da alcaldesa de Santiago, de Goretti San Martín, e do secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García, e tamén do Ernesto González Soane, que tamén falou, bueno, e obviamente de Pablo Gamallo, do proxecto NOS, investigador principal no CITIUS, o que se viu é unha vontade de empurrar neste campo precisamente para esquecer este tema da lingua. Non, cando falamos de inteligencia artificial, aínda que sexa neste caso aplicado a unha lingua concreta, acabamos esquecendo outros asuntos, non? E eu creo que a verdade é que foi por parte deles unha resposta magnífica. O sea, de facto, sen eles sería imposible a realización deste evento. Fantástico. A próxima edición, Xosé Ramón, xa se sabe onde se vai realizar? Voltará a Galiza? Sí, volta para o Brasil. Volta para o Brasil e esperamos que nuns aniños pues, que voltemos aquí o Triángulo das Bermudas. Está claro que a relación, o vínculo xa quedou feito. Xa quedou feito, exactamente. Só esperamos que no que tarde en voltar que non desapareza a lingua. Aquí. Iso esperemos. Acabo finalmente contigo, Xosé Ramón, a nivel particular, ese proxecto NOS, ese traballo un pouco desde o vínculo tamén ca universidade, neste 2024, cales son as túas expectativas profesionais? É dicir, por onde van ir un pouco os tiros? En que vas continuar a traballar? Con que te ves? Sí, no, a ver, nos temos neste proxecto temos un compromiso porque agora inicialmente foi financiado pola Xunta, pola Secretaría Xeral de Política Lingüística, e agora depende do PERTE de la lengua, que digamos a partir dos fondos Next Generation, non, que veñeron da Europa, pois a USC faise cargo deste proxecto. Entón estamos dous parceiros, os sitios máis focados na parte de texto e o ILGA máis na parte de voz. Entón, eu seguirei facendo o que poda, o que me deixen aí na parte de texto e esperamos pues conseguir recursos e prototipado e demostradores e até algún caso de uso, que eso vai ser interesante, o caso de uso, pues algo que a xente é a parte que a xente ve, non así máis concreto, que resolve un problema específico. E nada, continuarei até que acabe o proxecto, que será mínimo até fines do ano que ven. Pero esperamos que continúe, esperamos que continúe, porque este proxecto non acaba. A nosa variante ten que ter as mellores condicións para este mundo e basicamente que non haxa excusas para non poder utilizar a lingua en todos os ámbitos.
A última, Xosé Ramón, non che dá así un pouco de mala espiña non ver este congreso ou este tipo de iniciativas, como tamén o proxecto Nós que comentas, nunha relevancia maior nos medios? Quero dicir, facendo un pouco de... googleando un pouco, vimos que o Congreso Propor non estaba nos medios galegos como debería estar. Isto, non sei como ves esta crítica. Sí, a ver, o sea, primeiro, a ver, nós estivemos tan enzoufados na organización do Congreso que a verdade é que non lle dedicamos demasiado tempo a parte máis de difusión. Entón xa, primeiro, nós aí podemos ter mellorado. E despois, sí que é verdade que como precisamente non está no noso radar, quer dizer, non está no noso radar emocional, na nosa xeografía emocional, Portugal, ainda que pensemos que sí, que non está, o Brasil, pois, claro, non ten a repercusión que debería ter, porque estou seguro que se fose de outras linguas, pois sí que tería. Mas, bon, penso que aos poucos vamos facendo camiño e creo que pois cada vez máis a xente é consciente de que somos un lugar do mundo moi privilexiado lingüística e culturalmente, porque somos o único lugar do planeta onde as dúas linguas románicas máis faladas do mundo son faladas. Entón, e non son faladas, sino vividas. Sí. E entón, pois, eso temos que aproveitar. Xa sabemos do castellano, agora temos que aproveitar o portugués, o galego-portugués. Moi ben, Xosé Ramón Pichel Campos, graciñas, obrigado polo teu tempo, fantásticos minutos de radio achegándonos á realidade da inteligencia artificial e un pouco a realidade tamén deste congreso que se celebrou en Santiago o pasado mes de marzo, este congreso Propor 2024 sobre procesamento computacional, sobre IA do portugués e do galego-portugués, que é o que hai que ter en conta. Graciñas, José Ramón, obrigado. No, obrigado eu, podo falar en nome do proxecto Nós e por vosso atendimento a este congreso que esperemos que xa podedes utilizar a través da conta GitHub, de GitHub Proxecto Nós, podedes buscar en Google e accederes aí a todo o que estamos desenvolvendo en tempo real. Pois anotado queda, Xosé Ramón, un abrazo grande. Moi ben. Vale, a vos, hasta logo. Ata logo. Moi ben, pois ata aquí a conversa con Xosé Ramón Pichel sobre o Propor 2024. Esperamos que vos gustase. Recordade, estamos en galiportuspodcast@gmail.com. Nas redes seguídenos Facebook, Twitter, Instagram. Estamos nas plataformas digitais para que nos escoitedes, en iVoox, en Spotify, en Podgalego, en Apple Podcast. Hoxe marchamos cun temazo co último das Tanxugueiras e de Fillas da Casandra. Quen é a que canta? Graciñas, obrigado. Chao, chao. Xocos de palmas, olladas cruzadas, métranos voces de espiñas enanas. Sempre dormimos coa luz apagada pra coñecernos os monstruos e as fadas. Levo grabados no peito os folos da boa que hoxe me salvan.